moi boas. Estou en Zas, vou participar no Trail da Filloa de 17 km e 800 positivos, pero fai un frío todo o camiño a 0 ou 1 grau e non ten pinta de que isto vai a levantar pronto. Vou recoller o dorsal, ainda falta 1 hora para a saída. E a ver, trail, polo que teño entendido, bastante complicado, sobre todo para min, porque é moita zona de barro e de río, que é o que peor se me dá. Entonces, non espero un gran resultado hoxe. Cuando diga ya, un salto todos, brazos arriba. Preparados, listos, ya. 2, 1. Ay, que me mato. Bueno, kilómetro 3,5 e xa vou tirarmos ao suelo. Vai me costar chegar a meta hoxe. Se la GoPro que de puta madre,
Después de esto, creo que voy a comprar unas zapatillas blancas. Siete kilómetros faltan 10. Bueno, llegamos al primer avituallamiento, kilómetro 8600. ¿Más agüita? A ver. Ah, bueno, tienes abajo, ¿no? Agua, vale. ¡Venga! Nueva modalidad, correr mientras comes. Bocadillo de nocilla, solo me falta xabarín. Infancia 100%. Yo estaba echando acordándome otra vez la carilla. Uy. Que salín a entrenar por la ruta e a pouco máis baixo a Costa Ruolos. De feito, creo que é a única vez que caí así de verdade nun trail e foi entrenando. Descubriendo sitios por la Galicia. Kilómetro
10, tengo un ritmo medio de 6,55. A ver si conseguimos baixar un pouco. En principio, o máis duro xa o pasamos, pero sempre nos poden sorprender. Ai, que por aquí non cocho. Dios, esta zona está me rompendo as pernas. Entre que hai que correr inclinado. Veño a enterrarse outra vez. Opa. Kilómetro 11.400. Non fai máis que adiantar os corredores do trail largo. Madreña. Parkour. Mi madreña. Vamos, Rivarí. Vale. Cambiante. Vamos. Bueno, creo que van a facer falta 2 más. Venga, vou subir. Pues sí que tocou escalada de verdad.
Se non están as cordas aí non sube nadie. Vamos, Miguel. Ai. Señor, tía, corre ahí, se va a ver, esa mochila. Bueno, 2 kilómetros para a meta. Ritmo de 7:11, así que hubo que dicen aí atrás dos 6:55 non se vai conseguir. Pero bueno, paseando por Zas. Está de bolo plantado. Miguel Iglesias, documentando toda la carrera. Duro, duro, é hora da piadinha. Pois ata aquí o que foi o Trail da Filloa. En canto ao meu resultado acabei de 22, sétimo da categoría, con un tempo de 1 hora, 58 minutos e 41 segundos. O obxectivo que me puxen na carreira de baixar o ritmo, ao final sí que o conseguín, axudado a que a última parte era todo de correr, e cheguei a meta con un ritmo de 6:46 minutos o quilómetro. As sensacións foron moi boas, fun bastante cómodo durante gran parte do percorrido, menos cando íamos polas ladeiras do río e había barro, que sufría bastante, e despois da subida das cordas que me deixou as pernas esnaguizadas. O percorrido pareceume bastante corrible e parecía unha proba de obstáculos, xa que nos atopamos de todo, escaleiras, barro case hasta os xeonllos que continuaba ca subida do Monte Brondo, baixadas moi rápidas e algunha bastante técnica, varios ríos a cruzar, a subida das cordas que parece unha carreira de escalada, e zonas rápidas cizagueando entre árbores que me encantou. Foi un percorrido espectacular. O prezo por participar foi de 13 euros e os puntos positivos, pois había 3 distancias a escoller, 45, 28 ou 17 km, ou a opción de facer 2 andainas de 25 ou 12 km. E a zona para aparcar os corredores, había servizo de guardarroupas, percorrido moi ben marcado, o avituallamento intermedio e final moi completos ambos,
duchas en 2 sitios, opción de pagar 3 euros para que os acompañantes puideran disfrutar do avituallamento pos-carreira, que incluía caldo, filloas, chourizo e bebida, e agasallo de un pino que me esquecín de recoller, polo que me quedei coas ganas de poder plantar un pino. Os puntos a mellorar, pois non atopei nada así que se pudese mellorar, seguramente algo haberá, pero eu non notei nada en falta. Recorda que podes seguirme nas redes para estar ao tanto das próximas probas nas que vou participar, e xa sabes, suscríbete e vémonos nas carreiras.